Gracias. Mira, esta moción retirouse, queda sobre a mesa e vai se volver a presentar, intentando consensuar no próximo pleno no que teñamos ocasión. Eu, o máis brevemente posible, pero creemos que nos afecta ao Concello e que debemos de traer unha moción de urxencia que vai sobre... Son os pasos do primeiro... Sí, pasan, para a urxencia. Deixa-me ver isto, vai pasando por isto. É unha por iso. Se podes explicar o exemplo. Explico a urxencia. A urxencia é a utilización, entre moitas cousas, pactar un novo sistema de financiación autonómica para logo poder pactar o local. E saber, e ter cousas claras que a día de hoxe non temos, e é o destino do superávit. Que todos os alcaldes de distintos signos din que somos autónomos para adquirir competencias, pero despois non se nos ten en conta. Temos os obxectivos de estabilidade e sostenibilidade financiera que quedarán en suspenso no ano 24, que deberán de estar prorrogados xa, porque estamos todos con retraso na elaboración dos presupostos, moitos, porque hai datos que todavía non temos, non nos coñecemos. Entonces, a petición, esta é a urxencia, non? É o superávit presupostario dos concellos, que facemos con ele? Que podemos, que nos vai a decir que podemos facer con ele? Entonces, a parte do que já acabo de comentar, votamos antes a urxencia e despois leo o acordo, o que lles parece, non vou a ler o texto, porque vostedes o que lean o coñecemento, para non o lea Esteban, porque nos vamos a centrar e para non ser pesados solamente no que solicitamos. Sí, te dixe. Votamos a urxencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queren un momento máis para ler o texto? Sí. Vale.
É a mesma. Sí, falta máis por outros que buscar outra coisa. Que incide principalmente que hai un aumento de prezos enorme, que temos que facer frente a eles e necesitamos saber antes de nada que podemos facer co superávit. Nestes anos estábase pagando a proveedores, se o que tiña débeda financiera, pois aí supoño que ia adiantando, non é o caso, pero para todas as outras cousas que aí figuran e tamén creo que non acordo. O que vou a ler agora é o que solicitamos, que casi todo está resumido aí. Instar ao Goberno de España a que aprobe un Real Decreto Lei que permita a prórroga do destino do superávit do ano 2024 para as entidades locais no ano 25, nos termos que establece a disposición adicional sexta da Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade Presupuestaria e Sostenibilidade Financeira, que regula unha serie de regras especiais para o destino do superávit presupuestario, que van desde a realización de inversións ao pago a proveedores que sempre quedan no ano anterior e se fan recs e se aproba e destinábamos aí o superávit, non o presuposto do ano seguinte, para favorecer poder seguir cubrindo as necesidades e o mantemento dos servicios que no noso caso temos moitos. E tamén a amortización de débeda a aqueles concellos que o teñen. No noso caso non é, pero poder serlo. E pode chegar a serlo. Entonces, eso que se solicita é solamente eso. Isto vai a permitir, pois, un beneficio para poder facer máis cousas e aportacións, ou sea, máis inversións, tanto en todas estas cousas que lle dixen, no pago a proveedores, adiantalo, e tamén na axuda aos cidadáns, porque se para manter servicio, para facer aportacións a obras en que sean financiadas, pois a veces se podía, ou para unha obra individual, porque non para as que son financiadas, se podía recorrer e recurrimos durante todo este ano, poderon ver, porque recurrimos ao remanente. Entón, todo iso hai que clarificarlo canto antes, porque está todo o mundo esperando a ver si se fai todo iso que se expón no argumentario, que se faga o pacto para que as autonomías o podan facer con nós, e toda unha cadena. E o que máis agarra do peso aí é o máis pequeno, sempre. E o máis pequeno sabemos que somos as entidades locais. Que non digo que os outros non, pero nós especialmente. E canto máis pequenos, máis. Votos a... Bueno, a súa opinión, e despois... O noso grupo vai se abster. Estamos de acordo en que se agilice todo isto, pero vamos a abster porque parece ser que o Goberno vai ter unha xunta cos presidentes das comunidades. Xa oí antes, sí. Eu estou a día neso. Entón, pois, en principio vamos a abster. Queremos decir que estamos de acordo en agilizar todo iso. Vale. Nos queríamos saber si era posible engadir unha enmienda. Ten que dicirme que é a enmienda. Que, bueno, instar o Goberno de España para un Real Decreto Lei que permita prorrogar o destino superávit, pois instar ao Goberno da Xunta a que reparta tamén o seu superávit cos concellos galegos para servicios sociais. Porque tamén está o tema, bueno, o Ministerio de Seguridade da Xunta de Galicia, que é bastante grande, e gustaríamos que se empregara para os concellos para os servicios sociais. Me gustaría que vostede coñecera a situación financiera dos servicios sociais. Gustaría. E ao mellor non vou aceptar esa enmienda. Porque o que está aportando a autonomía galega, e supoño que outras, moitas outras de todos os signos,
moito máis do que se nun principio tenía que facer. Está adiantando cartos que non lle corresponderían. Expliquei aquí moitas veces. Non quero volver a machacar porque non quero que se sinta, que a veces hai que facer, que se sintan aludidos outros grupos. Pero un compromiso, cando se aprobou a lei de servicios sociais, estaba eu aquí, había unha persona que lle dixen que me encantaba esa lei, pero quen viva a financiar esa lei? Despois acordaron porcentaxes, que hai unha administración que non a está cumprindo e aumenta, e que ela ten que adiantar esa administración e coa subida de precios que hai agora. E outro problema que llevo a decir, que entendeme hoxe, non temos agricultores, pero non nós, nin as empresas. Vamos a ter un grave problema, non sei onde vamos a ter que irnos a buscar. E hai formación, amigos da e outras entidades, pero estamos... Eso non ten nada que ver. Falamos solamente da financiación, porque isto non debemos facelo, cambiar de un tema a outro, en el que teña relación dentro dun punto. E non vamos a aprobar esa emenda por a razón que eu acabo de decir, porque que vas a repartir se tens que aportar o que outros non ponen? A medida de que dirixir o mesmo sitio que estamos a dividir. Vamos a facer unha, se queren. E facémoslo a Xunta e facémoslo ao Goberno Central, cada unha a súa parte. E tamén así nos enteramos das cantidades que ahora mismo se pode consultar nos presupostos do que se destina a servicios sociais. Pedirlo que non o mande, incluso se queren. Pedimoslle que desde ese departamento, desde esa consellería, se nos diga canto se aporta. Canto se aportaba no 2027, 28, 29 e canto se aporta agora. A veces xa fai moitos anos, pero, madre mía querida, as horas que se dan, as horas que se daban, estamos nun momento complicado, a ese nivel, porque hai que facerlle fronte. E hai que ter con que, porque non vamos a deixar outros departamentos. Sabe que están por igual, o benestar, que se está apostando, igualdade, se está apostando un montón. Fomos a primeira comunidade, non sei se se acordan. O primeiro plan de igualdade que se fixo no territorio español foi de Galicia. E recordo quen era a conselleira, recordo quen era a directora xeral, e está aquí arriba. E nos fomos inmediatos. O sea, que aquí hai moitos pasos dados nese sentido. E todo eso, servicios sociais. Están intentando ahora agilizar para que podamos facer destes concellos varias cousas xuntas, pero se trasladan a traballadora social que non hai agricultores, porque tampouco os ten a empresa e as empresas e nós mesmos. Hai unha baixa que cubrir, e a veces non tes con quen, tes unha lista, pero é complicado. E é un tema económicamente preocupado, pero eso pode comprobar que igual non lle vai a decir, pero se vostede lle pregunta ao seu partido e ve o compromiso que está en BOE do que ten que aportar cada cual e o que está aportando, e poderíamos concluir con datos. A mí gustan os datos así, non os que eu poda dar sin contrastar, que se os teño que dar sin contrastar non traio nada aquí de prefiero non traer nin emoción ni nada, porque non oblígame a decir algo que a mí é falso, e falso non quero decir nada. E se algunha vez o fago, pois pedirei disculpas. Votos a... alguna cousa que comentar? Vale, votamos entón. Votos a favor, abstencións. Vale, ahora, dación de conta da resolución para a alcaldía da 762 a 2024. Perdón, de 762 barra 2024 a 873 barra 2024. Así como da 1 barra 2025 a 29 barra 2025. Para o punto 6, dación de conta dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local, sesión do 29 do 11 de 2024 e 23 do 12 de 2024. 7. Dación de conta dos informes de intervención relativos á estabilidade orzamentaria. 8. Dación de conta do promedio medio de pago relativo ao cuarto trimestre do 2024, que son de 12 con algo días, esta vez moi ben. E logo,
Pasamos ao punto número 9, que é rogos e preguntas. Non, 12 días, os últimos Sí. tercios. Perdón. Os últimos 2 tercios do ano. O primeiro cuarto do ano foron máis de 12 días. Non? É que se fala pouco. Falo do partido do PMP, Claro, Sí. O cuarto. No, eso... Este é o cuarto trimestre. Este é o cuarto trimestre de 24. claro, pero na documentación, no primeiro trimestre, eran 30 e pico. Deste ano? Sí, Pero... creo, é que- Onde eu estou equivocado, Sí. Eran 30 e pico. Os de... Non recordo de Eu sei que o este, o de... Sí, o de 2024, que... Os dous últimos trimestres foron 12 días. Sí, é que algunha vez pode ser máis, porque é por outras razóns. Pero bueno, sei que se refería a preguntas anteriores. Eu creo que xa lle contestei moitas e outras non, porque non me acordaba cando facía con isto. Vou a empezar por aí. As preguntas que están detrás, as que podan contestarle agora, e as que tiñan acceso vostedes directamente nun despacho do Concello, os dirixirei ali. Preguntouse se o Concello vai facer algo en relación con un asunto que xa foi obxecto de pregunta neste pleno sobre unha cuneta en Fontefría. Vale. Eu, despois de, ainda que non vin a comisión, si que fun directamente a falar ca persona. Non sei se te contento. Bueno, fun ali, observei o que pedía, que era o mesmo de antes, a circunstancia na que estaba e a ausencia que tiña. Chameina e o que me chamei a persoa, e o que me dixo é que o que quería que non me olvidara, pero que podía ser ao longo do ano, cando se puidese. Hai outra pregunta, e esta non a... que se me olvideime de... pero bueno, digo ya quen lle ten que decir. A pregunta é onde está emplazada a Asociación de Taekwondo de Lousame. O emplazamento pode ser non o sea, eu podo ter unha asociación, de feito así foi algunha vez, e como non ter un local onde se poda recoller as cartas, ter o meu domicilio. Pero se non é que decir que faga aí actividade. A persoa é de Lousame, a que me parece que ten un domicilio, pero eu podo decir que eu tiña que haber hoxe a mañán, pero tuve que ir á consellería, e logo vin e estuve facendo outras cousas, e olvidouse. Iso que estuve ca persona. Pero Arturo lles pode decir cal é, porque ten o registro de asociacións e tamén está na secretaría, non? Ten o técnico da Administración Xeral. José, vale. E tamén eu podo decir José. Claro, máis que nada, cando fixen esa pregunta era porque hai rapaces que están indo a taekwondo Sí, a outros sitios sí. e non saben a onde teñen que dirixirse, por se poden ir poñerse en Hombre, contacto con esa... eso co técnico de deportes. Claro, pero claro, é unha asociación Eleva premios, claro, claro. nós dámonos conta pola subvención do Concello a esta asociación, Claro. pero eu nunca sabía que só aplicaría E unha os outros non asociación. se asociaron, porque a ver, aí é que había dous instructores. A liberdade, eu non podo dicir non, ti vas a isto, non. Se crea unha asociación e hai xente que se apunta, xente de Lousame, e que compite, e que maiores e pequenos, e que incluso ganaron campeonatos. Que os outros se queren apuntar, que veñan a falar con nos aquí, que veñan a falar con Silvio ou con Mariel, e que lles digan o que teñen que facer. Bueno, que iso non hace deporte, que busquen información. Pero a preguntar desde logo aquí, e se queren apuntar a esa asociación, que yo digan, porque chamamos a directiva desa asociación que veñan e que se reúnan con eles. Sí. Despois, como serán as subvencións? Hai as actividades que teñen que presentar, o que van a facer, que non teñen subvencionado por outras axudas, e dentro deso teñen que xustificar coas facturas, e teñen que ser facturas como ten que ter. Logo, se algún non cumple ou minte, que creo que non vai ser o caso, pois, pero non, imagino que non siga por aí. A ver se un día se inspeccionan e lles caen. Perdón. Sobre isto, é que o que creo que pasa aí é que
non todo o mundo que fai taekwondo no concello está nesa asociación. Claro. Entón, non está nesta asociación, está noutro sitio, está noutro, bueno, con outro instructor, o que sexa, entón, hai pais que preguntan por que eles non poden cobrar tamén unha subvención. Pois iso que teñen que preguntar aquí a xunto do técnico da Administración Xeral, José, que veñan a preguntar eso que pregunten aí. E despois, se queren anotar na asociación e ter unha reunión con outra directiva, que falen con eles que non hai ningún problema. Eu mesmo eu digo a presidente ou que me digan elas deste departamento, que eu teño moitas máis cousas que facer. Que non son que ainda que sean todas baixo a miña responsabilidade, non son da miña competencia, son de concellería. Vamos a ver, sigo porque tamén están aquí preguntas súas e buenas a contestar todas, o máis breve posible. Quería saber se en Arsella se puxeron as sinais de prohibido circular aos camións, e aí que yo diga Ramón. Sí, no, agora xa sei. Vale. Gustaríalle saber que se vai facer no Monte da Filgueira, moi ben. Hai árboles marcadas entendéndose que para cortar. Hai unha finca que está dentro do catastro do monte, pero é unha finca privada. E ao parecer, dentro desa finca tamén hai árboles marcadas. Gustaríalle saber que é o que se vai facer ali. Eso marcounos o distrito, pero non porque partise. Nós estamos dando unha imaxe lamentable, porque hai vivendas e está sin respetar a franxa de seguridade. Entonces, ese monte, ahora mismo, non é de ninguén porque non nos sacaron no seu momento e empezando a ser concelleira fun a Montes a Coruña e me dixeron que, bueno, que a xestión tiña que, se hai que facer, que se hai que facer. Ten moitísimas árboles, o distrito se pronunciou que a madeira era boísima, ahora, o mellor dentro de 10 anos xa non é. E por que se meteu o distrito? Porque eu contrataron a unha empresa para poder vender esa madeira e non que a leve, que na leve, temos que, na administración, pois é así, e o que hai que facer é unha valoración da madeira e logo quitar a subasta e que se poda presentar. Xa leva iso tempo. Entón, a empresa que eu encarguei, non a vou nomear, pero non cumpleu en 2 anos, polo menos. Entón, comentei no co distrito, que dixeronme que me facían eles. Iso de tasar cantas toneladas ten cada árbore e multiplicar, vale. Porque é o que fixeron e lle piden que marcaran as que son da franxa de seguridade. E a marcaron. Despois, se quere que lle fale da Filgueira, das propiedades que hai en Navarse e tal, eu creo que deberamos de falar en outro momento con uns planos diante e algunhas explicacións. Cousas que se fan en moitos sitios, pero se permiten facer, ahora están feitas e a ver como arreglamos. En Caramagoso arreglamos, pero vir aquí vai a costar. Non digo por nós, pero prefiro comentarlo, se non lle importa, fora de entrevista. Quere saber se vai acabarse o saneamento na Filgueira. Hai 3 casas. Mire, estou me plantexando. Vostede, e parte voulle só mostrar que non nos teño aquí. O que costa un saneamento e a veces para 3 casas. Estamos pensando entre todos aquí, técnicos e tal, en algo alternativo. E que compensa que durante o ano, cando nos veñen a nosos os tanques para vaciar as nosas depuradoras ou para, bueno, o que hai que facer nese campo, miro hacia Ramón porque é o encargado, e vaciarlle esas fosas. E está me dando a razón, pero que é certo, é que hai moitas aquí. Cando lle levamos, e agora que se vai a facer o estanco tema da agua, e a agua inclúe suministro e tamén inclúe o que son os residuos, o saneamento. E se dices que pagar 60.000 euros para 3 casas, ten de marinera. Xa, pero que esas 3 casas Pero xa lle estamos dando. terán o mesmo Fosa séptica, que as outras casas un pouco máis abaixo. pero ali abaixo cantas son?
ali abaixo xa o teño. Pero se puxo fai 2 anos. Claro, Cantas son? abaixo. Está falando de costes. Abaixo. E o traxecto que hai ata lá arriba, que é onde están esas casas, non nos soluciona que lle vacíamos dende o Concello. Eu vou falar con todos esos que dan esa situación. E hai xente que non o pode ter nunca, mire, ainda poñendo bombeo. Porque onde está a vivenda é imposible. Falase de poñer un bombeo propio, tamén entendo que non o queren poñer, pois entonces, que a fosa séptica, non co pozo negro, que está prohibido, a fosa séptica, que lles obligan ca licenza, unha cousa ou outra, pois vaciable a nós. E mire, sei de xente da parroquia de Tállara que ten fosa e fai, eu non sei, cantos anos hai que ten a casa, nunca a librou ainda. Porque é boa, está depurando ben. E agora fago unha pregunta. Está na parroquia de Tállara, está entre Pousada e Carantoña. Por eso, seino porque preguntei a todas as fosas. Non a vaciou ainda, nunca. Unha pregunta a raíz deso. E xa estaba no 2003. Xa non falo de 2 anos, nin de 5, Unha casa que teña un pozo negro, que non pode ter ahora mesmo, ten que poñer unha fosa séptica. Ten o costear ele, ese veciño. Claro. Claro, é o do lado, ou máis alá, podese conectar á rede de saneamento e esa persona ten Mira unha estar- cousa. Por desgracia, en Lousame, a xente non se dá conta, porque o que miran a maioría non pagar eles, están pagando, si pagáramos, si poñemos o imposto de saneamento, que non lo van a aplicar, o sea, temos que poñer. De feito, están desde Vidal feito sin aplicar. Igual, estamos indo a secretaria, e non debe, eso non pode pasar. Se actualizou por parte de outra técnico, pesetas a euros, pero nada máis. E encima non se está aplicando. Hai que facer unha, como teñen todos os concellos, actualizar. Ahora mismo están pagando igual, nada. Os que o teñen, como os que non o teñen. Chegado ese momento que estamos con ese censo, os que non o teñen non o van a pagar. Os que teñen opción de colocarse, que logo hai máis, Logo hai xente que ten a opción de colocarse non se coloca, esa vai a pagar. E se pasa por ali, como pasa todos os días, xente de medio ambiente ou xente de aguas, como Eloi, perscátase deso, encima terá unha sanción. Eu non quero que o teña, quero que se coloquen. Tendes a xente que non quere facer o tramo de dentro da súa casa, que ten pozo negro, que fun a xunta dele varias veces, que entrei onde está o pozo negro, que dixen, pero mire, faga isto, e ten aí diante conexión. Pois non o quere facer, pois ten obligación de facelo. E ese vai a pagar saneamento ainda que non o conecte. Supoño que se compartirán, porque se lle gustaría ter todos a posibilidade de facelo. Non sei se contestei a pregunta. E os que non poidan, pois, incluso hai alguna casa sola. E non vou a nombrar, pero a nombrarlo, bueno, creo que me nombrou usted nunha conversación antes de vir para aquí. Pero non tiña nada que ver con saneamento. Hai unha pregunta delicada. Hai unha casa en Cés que está nun estado de abandono moi grande, totalmente de acordo. Non é só o perigo de derrumbe que ten, senón que hai un perigo de incendio de verán, eso sí que non explica ahora. Refieres a finco ou a casa? A todo. A todo o casa. que sale Sí. a vegetación sale polas ventanas, xa. Bueno, ahora hai un cambio de propietario. A verdade é que está... Un cambio de propietario, non podo dicir o porque é protección de datos.